Ola, benvidos un día máis á Conversa, o espacio de conversa, como o seu propio título indica, cos persoeiros máis destacados da sociedade galega e tamén daquelas persoas que pasan por a nosa terra e teñen cousas moi interesantes que dicir, como é o caso de quen nos acompaña hoxe, que non é outro que Felipe Criado Boado. Felipe Criado Boado é antropólogo e investigador do CSIC en Galicia, do Consello Superior de Investigacións Científicas, e director do INCIPIT, que deixarei, non lles vou desvelar o que é o acrónimo, será el quen non lo diga. Despois, benvido, Felipe. Boas tardes, boas noites. Moi boas noites. Pois un placer estar aquí contigo. O placer é meu. Dices boas tardes porque, claro, como fai un momento ainda estábamos vendo a luz a estas horas, isto de vivir en Galicia, o que ten que anoitece tarde. Porque un traballa hasta tarde. Hasta tarde. Pois, Felipe, dicía que eres arqueólogo, profesor da universidade, durante un tempo da Universidade de Santiago de Compostela, profesor desde os últimos anos, desde profesor de investigación desde o ano 2001, se non teño malos datos. No CSIC, sí. No CSIC, e tamén director do INCIPIT. Que é eso de INCIPIT, que é un acrónimo como moi raro? Efectivamente, é unha verba latina que leximos como acrónimo porque case coincide exactamente cas iniciais do Instituto de Ciencias do Patrimonio, que é un instituto de nova creación, creado no ano 2010 polo CSIC, polo Consello Superior de Investigacións Científicas, con sé en Santiago de Compostela, e, como o nome indica, é un instituto dedicado ao estudo integral multidisciplinar desde campos científicos moi distintos sobre que é o patrimonio cultural, o senso do patrimonio cultural, o uso e valor do patrimonio cultural, os problemas do patrimonio cultural. Por iso é o Instituto de Ciencias do Patrimonio. Pero cando dices que é CONSE en Santiago de Compostela é un centro creado polo CSIC a nivel para toda España? Claro, para toda España. Sí, o CSIC é o principal, o máis grande organismo público de investigación español. Sí, xa sabemos, pero como sabemos que ten delegación en Galicia, eso que non tiña claro, si era... Ten 140 institutos en toda España, algúns incluso no estranxeiro, en Italia, na Antártida, e hai institutos en moitas ciudades, comunidades autónomas españolas. En Santiago mesmo hai 3 institutos distintos, e un deses 3 é o noso. Cantas persoas traballades no CSIC en Galicia e cantas persoas traballan no INCIPIT? No CSIC en Galicia andamos por enriba das 500 personas. No INCIPIT o normal ten sido nos últimos anos sempre unhas 50 personas, pero tal como están a recorrer as cousas no ámbito da investigación, no ámbito do país, ca restricción de gasto público, casos recortes continuos en investigación, en I+D, estamos, como pasa en todos os laboratorios, non só no noso instituto, estáse perdendo constantemente postos de traballo, rematan contratos que non se poden renovar, a xente fai as tesis doutorais e non pode reenganchar en contratos postdoctorais, e o que é casi peor, postdocs, doutores recén formados con trayectorias brillantes e longas, que despois de dedicarse durante 7, 8, 12 anos a investigación, neste momento ven truncadas as posibilidades para seguir traballando no eido de investigación. Tanto recortes e máis recortes, non fai moito, escoitáballe a Obama, que dicía, ten claro a importancia da investigación, dicía que por $1 que investían en investigación sabía que recuperaban 100. Parece que eso, sobre todo en España, non se entende así. Bueno, en España temos un problema proverbial desde fai moitísimos anos, que é que a clase política, os partidos, por moito que se podan chegar a encher a boca falando da ciencia, ao final non teñen realmente interiorizado a importancia da investigación como motor de futuro e de desenvolvimento. Entón, falta, ao final, unha política estable, unha política de Estado en temas de investigación e de ciencia, unha política que faga ao tempo unha aposta por producir o mellor coñecemento posible, ser excelentes a nivel internacional, pero tamén unha aposta que sistemáticamente, parellamente, puxera moi clariño o énfasis na posible e necesaria transformación dese coñecemento en forma de desenvolvimento, en forma de mecanismos, sistemas de produción de valor na sociedade. Bueno, a situación en gran medida é triste para todos nós, porque ademais vimos de ter máis de 10 anos de crecimento sostido,
Estábamos a punto de consolidar como país o novo posto no ranking mundial de produción científica, e claramente agora estamos indo pasos atrás, e o peor que pasa neste ámbito, como outros, pero tamén no ámbito da ciencia é moi especial, moi claro, é que o que se desfai hoxe, despois de anos de inversión e de esforzo, non se recupera de repente mañá. Tens que voltar a estar anos para volver a chegar ao mesmo punto. Algo semellante ao que pasa co empleo. Todo o mundo sabe que dentro da traxedia que son os máis de 6 millóns de parados, que non chega simplemente con crecer para poder recuperar os niveles de empleo de fai uns anos, senón que necesitamos moitos anos de crecemento sostido para que o paro volva a chegar ao porcentaxe sistémico que é do 6, 7, 8%, non? Sí, pero ademais, estou plenamente de acordo co que dis, pero aparte de eso, o que é certo é que cando, o que dicíamos agora, a alusión a Obama, que cando alguén cree en un país, cree na investigación e investe bastante nela, ten os seus resultados, é dicir, na industria, nos campos máis diversos da produción. Nos campos máis diversos, porque eu, pola parte que a mí me toca, que a fin de contas son arqueólogo de formación historiadora, por lo tanto, dese ámbito que se chaman as humanidades, e que xeralmente é considerado por todos, empezando por moitos compañeros de ciencias, por moitos compañeros científicos, é considerado como un ámbito onde o coñecemento o decorre polo coñecemento que non ofrece beneficios tangibles á sociedade, é exactamente o contrario. Estamos nun ámbito en humanidades, en patrimonio, en arqueoloxía, que pode ter, con unha política tanto científica como de transferencia de coñecementos axeitada, pode ter un impacto sustantivo en formas de valor económico, de desenvolvemento de novas oportunidades no ámbito do turismo, no ámbito das industrias dos contenidos, etc. Ca diferencia abismal respecto a outros ámbitos científicos, como a biomedicina, as telecomunicacións, de que, de feito, o investimento é moito menor. E que temos, ademais, en España e en Galiza, unha porcentaxe realmente importante de recursos humanos perfectamente preparados para traballar nese ámbito que podían ser productivos, non só desde o punto de vista científico, sino económicamente productivos. Despois falaremos deso, porque eu teño sempre a teima, pero, como digo, se che parece, levámoslo máis adiante, de que coa riqueza patrimonial que temos, moitas veces, non se aproveita, como dicías ti, incluso a diferencia do que pasa noutros países do noso entorno ou incluso noutras comunidades do Estado, en que se descubre unha cousa e esa é posta en valor inmediatamente para captar, sobre todo, turismo. E aquí parece que non, pero se te parece falamos despois, porque a min agora gustaríame falar un pouco decir, do teu currículum. Tu eres unha persoa con un brillantísimo currículo, eres membro de... Traballei moito, que é o que temos que facer. De diversas asociacións, eres membro si mesmo do grupo de traballo da UNESCO para deseñar o arquivo ou instituto de arte rupestre, non? Sí, o Arquivo Mundial de Arte Rupestre, sí, traballei en esa comisión durante 3 anos. Durante 3 anos. De que asociacións eres membro, ademais? Bueno, desde fai moitos tempos son membro da Asociación Europea de Arqueólogos, son membro da Sociedade Americana, é dicir, norteamericana, de Arqueoloxía, membro tamén da Sociedade Americana, é dicir, norteamericana, de Antropoloxía, o que pasa que eles se chaman así mesmo American Anthropological Society, Association. Entón, sí, bueno, calquera de nós, en canto está moi vencellado co traballo, co compromiso prácticos que o traballo implica, forma parte de asociacións distintas, de comités de publicacións, de revistas científicas, de comités científicos mesmos, etc. Tú eres un experto, como decimos, en patrimonio cultural, ademais. Que é o patrimonio cultural, dunha forma sinxela, para que entendan ben os nosos espectadores, e cales son os seus retos do patrimonio cultural? Do patrimonio cultural podense dar moitísimas definicións e algunha delas pode ter cerca de 500 palabras, de 2 páxinas. A min gustame dar unha definición moi pequeniña en 4 verbas, creo que son 4, que o patrimonio cultural é a pegada da memoria do esquecemento. É dicir, o que queda... Que bonito, non?
Penso que sí, é unha referencia un tanto poética, máis, digamos, evocadora neste caso, máis casi literaria que a mellor científica, pero mostra clarísimamente que o patrimonio cultural é aquelo que resta e que chega hasta nós e que é consecuencia tanto das cousas que lembramos como do que non lembramos, porque a memoria é selectiva, ten moito que ver tamén con procesos sociais, ten que ver incluso cos triunfadores da historia, polos que os que triunfan enseguida establecen e asentan a súa memoria, mentras que os perdedores sollen ser os esquecidos, non? O que cae no esquecimento. É o que ten a historia sempre. Pero aínda así, esa parte da historia que por perder a historia, queda no esquecemento. Sin embargo, aparézonos aos especialistas en patrimonio, señan as que señan, seamos arqueólogos, antropólogos ou outros, ou paleoecólogos, paleoambientalistas, aparécenos en forma de pegadas, en forma de referencias que hai que estudar e interpretar, e así ao final somos quen de visualizar a memoria dos escravos, por exemplo, no comercio americano, ou dos represaliados políticos na Guerra Civil ou na Europa da Segunda Guerra Mundial, cousas das que se perde outro tipo de historia. Tú tamén traballaches moito no que se chama arqueoloxía da paisaxe. Tamén, contanos que é arqueoloxía da paisaxe para aqueles que non temos tan claro o concepto. Efectivamente, é un campo de investigación no que eu, casi desde moi xoven, empecé a traballar, me sinto moi cómodo, e sigo a traballar nel. Tamén, de xeito breve, a arqueoloxía da paisaxe chamamos a unha orientación do traballo arqueolóxico, non só do arqueolóxico, sino tamén en conxunción, en pé de igualdade con outras disciplinas, historia, antropoloxía, ecoloxía, edafoloxía polo ambiente. É unha estrategia de traballo entón multidisciplinar que utiliza datos e metodoloxías arqueolóxicas para estudar a paisaxe, é dicir, ver como se formou a paisaxe humana, como evoluiu, como a paisaxe reflicte a sociedade humana, os procesos sociais, é dicir, diferentes tipos de economía, diferentes tipos de agricultura, pero tamén diferentes formas, por exemplo, de estar no mundo, de comprender a posición dos humanos cara ao mundo, producen diferentes tipos de paisaxe, iso podémoslo ver hoxe. Temos en Galicia sorte aínda de dispor dunha paisaxe rural anterga, que precisamente gracias ás investigacións que se fan no noso instituto, sabemos que estas paisaxe de bancais, ocalcos, terrazas, que temos en Galicia unha paisaxe xerada entre os 700 e 900 despois de Cristo, e que sigue en uso e nos chega até agora mesmo. Esa paisaxe é consecuencia dunha determinada cultura campesiña que traballa o campo cunha determinada orientación, de economía de autosubsistencia, etc. Sobre eso vemos todos os días como a paisaxe moderna, industrial e posindustrial xenera novas realidades que incluso desfán anterior. E aparece un novo paisaxe cruzado por autovías, marcado por canteiras, minas a ceo aberto, un paisaxe, por exemplo, de contaminación, que tamén, ao final, esa contaminación tamén está a crear e a falar, está a crear unha paisaxe contemporánea e a falar precisamente de características específicas da nosa sociedade. Que dis, si realmente a sociedade, non só os políticos, que a veces culpamos sempre os políticos de que non teñen medidas correctoras, correctivas para facer un urbanismo mellor, por exemplo, digo, se a sociedade tuvera máis sensibilidade, por exemplo, pensas o caso dos constructores, que nos últimos anos fixeron auténticas desfeitas no urbanismo galego. Se houbera unha maior sensibilidade do que supón a arqueoloxía, o respeto a como se ten que seguir conformando, respetando o que temos de antergo na nosa sociedade, habría outra paisaxe, tanto no rural, o que mencionabas ti agora, como nas cidades? A ver, é unha pregunta moi fonda, e moi chea de pliegues, porque eu non vou a quitarlle responsabilidade algunha aos constructores ou especuladores
que en aras de un negocio, un beneficio inmediato, non reparan no destrucción dun elemento da paisaxe, dun elemento do patrimonio para facer unha urbanización. E tampouco vou, de feito, a quitarlle ningún peso de responsabilidade á administración que ten que cautelar, e habitualmente cautela, que isto non ocurra. Pero dito todo eso, é dicir, recoñecido que hai responsabilidades concretas que están en diferentes ámbitos, dito todo eso, a final, por desgracia, en este caso, a paisaxe está a falar de cada sociedade. Según esa sociedade, según sexan os valores que ten, valores tanto de desenvolvimento, é dicir, unha sociedade que promove a especulación e un desenvolvimento insostible frente a unha sociedade que, sin embargo, é capaz de estar compasinada co mundo e co ritmo do mundo, pero tamén, ao final, valores culturais. Todos estes valores son os que, finalmente, construyen paisaxe. Entón, según sexa a sociedade, según sexan as intencións, desexos, conceptos e valores que usa, o paisaxe será unha forma ou será de outra. E así atopamos agora que, por poñer dous exemplos, non me estendo, pois atopamos, por exemplo, como nos países nórdicos, no norte de Europa, en Inglaterra ou Escandinavia, a paisaxe tende a estar ben preservada, a según o vemos nós, porque esa forma de estar no mundo desas sociedades presupón perfectamente esa reproducción, esa sensibilidade cara a paisaxe. En outros casos vemos como outra forma de estar no mundo, de desenvolverse co mundo, crea unha paisaxe que está alterada e que vemos incluso estéticamente fea. E isto me leva ao segundo exemplo que quería poñer, o consabido feísmo galego, que sin dúbida... Por aí iba. É que sin dúbida o feísmo, de novo é un tema que ten moitos pliegues, porque sin dúbida o feísmo é algo que empobrécenos como sociedade, como personas, estéticamente non se adapta ben aos valores que podemos ter, pero, dito eso, non podemos deixar de ter en conta que o feísmo, ao final, é como estamos producindo, é a característica, é a esencia, en grande medida, de como estamos producindo en Galicia, nos principios do século XXI, paisaxe. Por qué? Porque como ao mellor non hai esta maior sensibilidade cara ao medio que nos gustaría, a nosa forma de relacionarnos con el provoca accións e consecuencias que categorizamos como feas, pero que propiamente falando, se estudamos desde a súa rentabilidade, proceso de racionalidade cultural ou incluso de rentabilidade económica, non serían feas. Eu, por exemplo, non estou nada seguro de que cando os antropólogos e arqueólogos de dentro de 200 anos estuden o que hoxe chamamos feísmo, ou consideren feísmo. Curiosa reflexión, non? E da que a nosotros nos espantan moitas cosas. Evidentemente, isto, a ver, como decía antes, todo esta lectura que creo que nas ciencias sociales sempre que hai que aplicar, por certo, a veces caemos, os investigadores en ciencias sociales son un hipercriticismo porque lle buscamos voltas a todo, non? E frente a isto eu a veces empolvo aquel tema, creo que era de Talking Heads, dos anos 80, de stop making sense, para de facer sentido, non para de buscar significados, porque podemos entrar aí nun frenesí interpretativo donde... Sí, demasiado intelectual, exactamente, quizás, cousas máis sinxelas. E sirve unha cousa e os contrarios e demais. Frente a eso, efectivamente, eu decía antes que non podemos quitar de responsabilidade as instancias que teñen, e que non podemos deixar de decir que hoxe temos en Galicia, en España, un problema real de ordenamento do medio, de ordenamento do crecimento urbano, do territorio, e que necesitamos urxentemente xerar modelos que concilien os diferentes intereses que todos os grupos temos cando facemos cousas que se escriben sobre o territorio, pero que ao mesmo tempo creen un territorio, creen unha paisaxe que lle podamos legar a nosos fillos, sin que nos dé vergonza. Sí. Oye, cambiando radicalmente de tema, quería facer unha pregunta, porque esa imaxe sempre do arqueólogo, co seu sombreiro tipo Panama Jack, a imaxe vencellada a Indiana Jones,
como a imaxe romántica, non, do arqueólogo. Eu lía nunha entrevista que che fixeron non fai moito tempo nunha revista que ti decías, home, que non só Indiana Jones, sino porque non se falaba de Lara Croft, que Lara Croft tamén podía ser o prototipo de arqueóloga, e falabas ademais de unha connotación sexistas. Bueno, que sí. hai do arqueólogo con Indiana Jones e con Lara Croft? Bueno, é que o que decía, efectivamente, recorda aquilo, o que decía era, a ver, fronte a idea un pouco romántica, Sí. Indiana Jones non é para nada o prototipo de arqueólogo, non ten nada que ver coa arqueoloxía. Indiana Jones é un personaje de ficción que, bueno, é arqueólogo como podía ser agente secreto, por decirlo de alguna forma. En aquela entrevista eu facía precisamente para mostrar isto, facía un xogo, decía, concho, por que Indiana Jones é asumido como un prototipo de arqueólogo e Lara Croft, que é un persoeiro, un personaxe totalmente parello ao que é Indiana Jones, en cambio non é plantexada en xeral como prototipo de arqueólogo, arqueóloga. E creo que clarísimamente aquí hai un componente sexista, no senso de que buscamos nun héroe masculino a representación mentirosa, porque non é certa, pero a representación de unha profesión e, sin embargo, non somos quen de facer o mesmo con unha... cando é un personaxe femenino o que representa a sociedade. Pero, bueno, ningún ni outro teñen nada que ver coa arqueoloxía. A arqueoloxía é outra. Coa realidade. Sí, ¿no? Sí. Nos quedan moi pouquiños minutos, aproximadamente 3, a ver se nos dá tempo a plantexarche que contestes dúas preguntas. Unha, a que falábamos antes que dixemos que deixábamos para máis tarde, o de non aproveitar, decía, os recursos arqueolóxicos para potenciar o turismo. Penso en concreto na cidade de Lugo, cidade romana, cidade bimilenaria, que se teñen descoberto moitas cousas no seu subsuelo, non? E, sin embargo, temos, como dicía antes, outras cidades, incluso no resto do Estado español, penso en concreto en Mérida, por exemplo, que todo o que descubren, pois o deixan á vista poñendo, pois eso, uns cristales moi grosos que poidas circular por enriba deles e poidas mirar o que hai debaixo. Por que non se fai isto aquí en Galicia? Sin embargo, se vas a Mérida, te encontrarás que en Mérida mesmo, primeiro, hai protestas contra ese modelo de recuperación dos restos e despois, desde o punto de vista dos arqueólogos especialistas en patrimonio, a súa vez hai críticas de que non é un xeito axeitado de recuperar os restos. Ao final hai o problema, volve a ser de concebir os modelos para poder integrar o patrimonio nun desenvolvemento sostible que, entre outras cousas, incluya o turismo. Perdona, por que o criticades, entón? Tú criticas ese modelo de Mérida? En Mérida en concreto, sí. Sí, porque é unha... son actuacións moi individuales que, de feito, a traverso desas ventanucas que tes no chan, non comprendes a cidade de Román. Falta unha imaxe de conxunto de que a cidade de Román. E, de feito, algunhas desas instalacións no que se teñen investido moitos cartos son pequeneiras e están moi esgachadas neste momento, con cristales que non se ven, etc. Bueno, pero podes repoñer. No fondo, isto quere dicir que as cousas sempre se poden facer mellor. Sí. Pero aquí o primeiro que hai que facer é precisamente o que dis, incorporar os restos patrimoniais como un recurso no desenvolvimento do presente, na posibilidade de xerar valor a traverso, entre outras cousas, dun patrimonio que é unha das grandes riquezas que temos. É difícil facelo porque hai que desenvolver políticas multisectoriais que non están xa... Me parece que nos quedamos sin tempo, verdad? Non, fala tú. Bueno, é todo un tema novo para falar, pero facer isto ben significa desenvolver políticas multisectoriais, turismo, patrimonio, planeamento, urbanismo, donde existen formas tan distintas de ver as cousas que non é fácil doado concilialas. E despois, encima, veñen as necesidades de financiamento, o interese do público de non de poder desenvolver as súas propias inquedanzas, abrir un bar ou montar un negocio ou facer a súa casa coas menos complicacións posibles, e todo eso entra nunha contradición no que ao final o que falla precisamente é unha aposta grande, forte, por decir, vamos a poñer totalmente en valor o patrimonio subterráneo do subsolo en Lugo ou en Santiago para mostrar e crear unha cidade nova que nos faga aínda máis atractivo
o que temos que ensinar. Pero, ao final, moita xente, moitos políticos, especialistas, e tamén, certamente, parte do público, pero se xa temos moito que ensinar, xa temos as murallas, xa temos a Catedral de Santiago, para que vamos a ensinar máis se facelo nos xenera problemas? Inda a risco de que me maten os meus compañeros de realización e de emisión, non me resisto a facerche esa última pregunta, pídoche 30 segundos de resposta. Como digo, para rematar, que consello lle darías aos cidadáns galegos para que, desde o punto de vista arqueolóxico, teñan unha maior querencia por todo canto temos? Co queiran, co valoren, que pregunten, que se enteren, que pregunten a seus pais, nais, avós, o que se contaba deses sitios, e por que eses sitios eran importantes para as familias, porque todos teñen nome propio, todos teñen lendas que están detrás, e todos teñen unha tradición que facía delas elementos vivos nesa sociedade. Mentras esas tradicións estaban vivas, o patrimonio estaba realmente en uso. No momento que se perde ese vínculo, ese patrimonio empeza a ser un problema. Co queiran. Felipe, moitísimas gracias por acompañarnos, por ser tan didáctico, por explicarnos tantas cousas. Gracias a vos pola invitación, un placer, de verdad. Señoras, señores, tamén moitísimas gracias a vostedes. Si aprenderon o 10% do que eu aprendín, que con Felipe Criado, que foi unha conversa tremendamente enriquecedora, doume por satisfeito do traballo de hoxe. Así que, como sempre, cando se vayan á cama, que sexan moi felices, que teñan dulces sonos, porque xa saben, o que nos queda é soñar.